Simplemente o que queremos é homenaxear a Irene e a Moncho por toda unha vida xuntos e que levan pois 70 anos casados e dende logo pois son moitísimos anos. E para eles un día como hoxe tan señalado, o día de San Valentín, queremos desde o Concello de Gondomar, el día de los enamorados, pois ter este detalle con eles por ser unha das parexas que máis tempo levan xuntos. Repito, 70 anos, que son toda unha vida. E a por outros 70, Irene e Moncho. 70, non pode vivir tanto. Bueno. Non, que hai vida para mim, claro. Pues, está usted igual de guapa que sempre, entonces. Ay, eso sí. Nada, por moitos anos máis. Y también lo era tu madre, muy guapa. También. Y muchas gracias. Bueno, un placer tenerlos de amigos. Ay, sabes que sí.